pois na provincia de Ourense somos conscientes do déficit que existe en titulados tanto de monitor ambiental como bueno, de monitor de tempo libre, unha titulación que é obrigatoria para moitas actividades que se levan a cabo e que incluso pois, o propio título que tamén pois, recolle o título incluso de manipulador de alimentos, o sea que vai moi completo, pois tamén puntúa incluso para oposicións. Por lo tanto, pois é unha ferramenta que vai ter a xente non só do Carballiño, senón da toda a comarca, incluso pois da cidade de Ourense, para coller esta titulación que lle vai permitir, como decía, pois poder presentarse en oposicións, a poder traballar tamén durante todo o ano e incluso pois cando se levan a cabo moitas actividades durante a época estival e as fines de semana, o cal é un complemento moi bo para a xente incluso que este estudiando. Sería unha formación dunhas 200 horas, das cales 60 serían en liña. Dará lugar na Casa da Cultura do Carballiño e cunha última actividade final no albergue de Ortelles e no Pereiro de Aguiar. Tería duración casi todas as findes dende o 28 de febreiro ata 5 de abril de 2026, que buscamos con esta formación, non? Primeiro, capacitar, como dixo o concelleiro, para a realización destas actividades de ocio e tempo libre de calquera índole, dende bodas, bautizos, comunións ata os campamentos de verán, que son un pouco a actividade que a nos leva a facer este tipo de formacións, non? Porque somos unhas persoas apaixonadas por este tipo de actividades e vemos unha increíble oportunidade non só educativa para as persoas participantes, senón para o propio monitorado, non? Que serán quenes de desenvolverse tanto profesionalmente como persoalmente. Bueno, simplemente comentar que, a Escola de Tempo Libre Xogo Descuberto forma parte do proxecto de Sustinea, que levamos xa 15 anos traballando tamén na educación non formal e é prácticamente unha obrigación por nós generar esta escola polo déficit que decía Diego e que decía Sergio de monitorado. Nos, para facer campamentos e actividades de verán durante todo o ano, necesitamos importar ou traer migrantes de outras provincias de Galicia, de Coruña, Sergio de feito de Coruña, temos xente de Vigo, pero que nos atopamos é moitísima falta de persoal, de xente da cidade de Ourense, da comarca de Ourense, da comarca do Carballiño e da provincia. E especialmente agora, nestes momentos, no que queremos impulsar un proxecto educativo e de dinamización aquí na vila do Carballiño, pois nada, importante que a xente que se anime e que o vexa como unha oportunidade de futuro e de formación tamén complementaria a nivel incluso persoal tamén. Se alguén unha persoa quere inscribirse, pode contactar polo noso correo electrónico etl.xogo.descuberto@gmail.com ou facelo a través do noso formulario online que estará tamén nos cartéis publicitarios.